de escoitar as novas e agora imos escoitar as contranovas que nos achega o amigo Braio de Val. É que, hola Brais, que tal? Moi boa tarde. Hola, que tal? Moi boas. É que ás veces dame, a veces dame medo as novas que trae da contraportada, sabes? Pero non sei como pillalas, si con sentido de humor, se é que a realidade, se é que o mundo é así como el o retrata. A realidade supera a ficción moitas veces. Pero porque esas son novas que acontecen realmente, non as inventas ti todos os días. No, esta é verdade, non poñes en duda que xa haberá xente que lle costa crelas, estas son certas, xa prometo que sí. A ver, entón, imos ca primeira. Vamos que a primeira vamos a falar de emprendemento, do emprendedor do ano, xente que está innovando moi fuertemente, que é un neno de 3 anos sorprendido vendendo cocaína aos seus compañeiros de guardería. O que teñen que facer os nenos por non ir ao mar estes días, sí. Parece que esta semana un neno de 3 anos foi sorprendido no recreo dunha gardería de Cochalí, en Chile, ao berro de vendo, vendo, vendo. E que vendía? Pois non eran cromos de butragueño, nin nada deso, precisamente. O que vendía eran sobres de cocaína. Sí, parece ser que este rapaz, pois, ele iba no bus, e que uselle un sobre, bueno, foi pa clase e tal, estaba en clase, e o condutor, cando estaba levando o bus, parou, e viu que había uns sobres por ali ciscados, non? E, bueno, empezou a mirar, e viu que eso pica non era, e, claro, era cocaína. Entón, chamou a policía foi ao colexio, e xusto cadrou que era no recreo, e o rapaz, pois, estaba nunha esquina vendendo estos sobres, non? Entón, cando foi registrado polos oficiais, encontráronse nada menos e nada máis que 20 sobres con cocaína. E, bueno, os policías quedaron un pouco sorprendidos, non? Non sabía moi ben que estaba pasando. Normal, sabes? O sea, non sei, estas cosas eu nunca estello visto. E, bueno, empezaron a pensar onde podría ter salido a droga deste rapaz. E, bueno, pouco a pouco deronse de conta de que igual os pais tiñan algo que ver. E, efectivamente, porque os pais do rapaz de 20 a 23 anos foron ya a casa e encontráronse máis de 1 kilo de cocaína, que non sei a canto está, pero, bueno, xa vai bastante. Estará como as percebes ou a pulpo, máis ou menos, de caro. E, bueno, foi bastante, e que bonito, non? Os nenos meténdose no negocio dos pais, pouco a pouco. A verdade é que, bueno, hai que seguir a tradición familiar, non? Eso está moi ben. E, bueno, realmente eu tampouco descarto que a droga fose do chaval, porque, bueno, vendo o espabilado que é, nunca se sabe. Igual os pais eran a tapadeira, non? Pero, bueno. Isto en Chile, non? En Chile. Esta aquí ainda non pasou. Ainda. Pero trae unha noticia tamén algo relacionada que pasou en Valladolid, que nos pilla algo máis cerca, que foi que un conductor dá positivo en marihuana, chama a un amigo para que se faga cargo do coche e dá positivo en marihuana e outras 4 drogas máis. O sea, tengo amigos para eso. Ten amigos para eso, ves? Tiras para que te saquen de un marrón. E mira, non te meten noutro. E mira a ti, non? No, pois mira, xa estas son cosas que pasan. Pasou en Valladolid fai uns días, onde a policía do local deu alto a un vello coñecido xa polos axentes por ser un consumidor habitual en estupefacentes. Entón viron co coche e xa dixeron vámolo parar, e non se equivocaron moito porque lle fixeron un test de drogas e deu positivo no consumo de marihuana. Pero claro, os policías inmovilizaron o coche e deixaronlle chamar a un amigo para que o levara. E como vos digo, apareceu outro home que debía ter unhas pintas bastante estranas, porque os policías dixeron espérate, vamos a facer este tamén a proba. E aquí o amigo pois fixo pleno ao 15 porque dou positivo en cocaína, opiáceos, anfetaminas e cannabis. O sea, non había nada que este home non consumira. Parecía pocholo ás 5 da mañán. E ainda non acabou isto, porque, bueno, a policía mobilizou o vehículo, puxeronlle as multas. E, bueno, cada un foi para a súa casa andando, non? Que pasa? Que a policía seguiu traballando e ás 2 horas ven o amigo das 4 tipos de drogas conducindo unha DKV polo medio da cidade e volveron a parar. Entón, claro, dixeronlle, vamos a ver, ti que faz conducindo cando te acabamos de parar. E, bueno, volveronlle a poñer outra multa máis e chamou a outro amigo para que lle levara o coche. Pero xa decir que este estaba limpo xa, este xa non había máis drogas. Xa non houve máis problemas. O amigo ¿no? legal. Este sí, porque xa non habería máis drogas que consumir, xa as consumiran as outros todas, e este estaba limpo. Bueno, o mellor chamou a un menos amigo. Sí, este era coñecido, algo así. Era un coñecido, non máis, non? Este é a bella negra do grupo dos amigos. Menudos elementos. Bueno, que máis, anda? Pois ahora vamos con algo máis relajado xa, vamos con excusas para non ir a clase, que, bueno, todos temos posto algunha vez algunha excusa para non ir a traballar ou... Eso sería ti. Bueno, todos eu creo que algunha vez. Bueno. A ver, eu poucas veces que fui un rapaz moi bo e veño a traballar sempre, así que sí, non, eso xa non se hai che dúbida nota que ninguna. debías de ser moi estudioso. Eu sou un rapaz buenísimo, sempre fui. Bueno, a ver, algunha vez ao mellor todos temos posto algunha excusa, non? Pois Sí, fiebre, no, sí. algunha cousa destas, non? Falsificar unha firma dos pais Falsificar un máster, bueno, todas estas cousas, non? Entón, hai xente que está... Partes médicos. Cosas así, efectivamente, non? Un acta de defunción, que en realidad é falsa, todo temos feito estas cousas. Pero hai xente que está a outro nivel a hora de poñer excusas, como é o caso dunha rapaciña de 3 anos, da que vos vou a falar,
que esta nena fixose viral pola conversación que tivo coa súa nai, que lle estaba insistindo para ir a clase, e minutos antes pois comezaron a falar, e subiu esta conversación a YouTube e volveuse viral. Explico brevemente, están a nai máis a nena sentadas nunha mesa, e a nena, que xa vos digo terá 3-4 anos, ten diante un vaso de leite, o cal lle a nai lle insiste para que o beba, porque teñen que ir para a escola. E a rapaza, pois empeza a dicirlle que lle picou un mosquito e que está medio morrendo e non está para bromas, que non pode ir a clase. Entón sigue terqueando co do mosquito, e a nai dille, mira, pois poñuche unha pomada e non te preocupes, non pasa nada. Entón a filla xa se dá conta de que non lle vai a colar e decidiu poñer toda a carne encima do asador, e colleu, puxose seria, mirou para a súa proxenitora e díxolle: mamá, non quería dicircho así, pero non podo ir a clase porque estou embarazada. Estou embarazada, mamá, é o que hai, e teño que quedar na casa para descansar e cuidar o bebé. Ante isto, nai, pouco lle puido dicir, pero dixo, mira, acabo a leite e non me marees, que xa está. De todas formas, os rapaces, é verdade que cada día son máis espabilados, pero hasta tanto creo que xa non chegan aínda. E despois vamos con cans, hoxe temos un pouco de todo, que un can disparou ao seu dono cando estaban xogando xuntos no sofá. Hai que ter moito cuidado últimamente cos cans, que están de mala virgen. Se non preguntamos a Octavio, que nos diga a ver que tal. Bueno, isto pasou desde Estados Unidos, onde senón, onde vai pasar isto, máis concretamente desde o estado de Iowa. E aquí o home, o protagonista foi Richard Hem, que foi disparado polo seu can chamado Balú. E bueno, non é que o can tivera unha pistola. Tiña licencia ou non? Non sabemos se tiña permiso de armas ou non, pero bueno, vindo de Estados Unidos hasta os cans podrían ter, sí, non me extrañaría nada, tal como están ali da cabeza esta xente. Pero bueno, como vos comento, o caso é que Richard estaba xogando co can no sofá, e como bo estadounidense, pois Richard considerou que era unha boa idea, era moi necesario, mentre xogaba co seu can, ter unha pistola de 9mm enfundada na cintura, porque nunca se sabe, non? A mellor pois o can saca unha navalla e é o que pasa. Entón, estaba xogando co can, jaja, que risa todo, que ben o pasamos, ata que o can lle saltou encima da cintura e a pistola pois estaba co seguro quitado. Moi ben, Richard, é un home moi listo, e seguramente pois o can apretou ca pata o gatillo e o resultado foi que lle meteu un tiro na perna. Entón, bueno, a chamada a urxencias deste home fíxose viral porque non se lle ocurriu outra cousa tamén que contar a verdade e dixo, hola, necesito unha ambulancia porque o meu can acaba de disparar. Entón, claro, os de emerxencias pensaban que este home estaba vacilando, estaba drogado, e tardaron varios minutos en mandarlle a ambulancia, ata que despois de razonar con eles a explicarlle, termináronse fiándose e mandaronlle a ambulancia, non? Sería porque falaron co can ao final. Sí, seguramente. Que sí, home, que sí, que lle dei un tiro. Que foi? Vinde por el, home, apenas foi andarle na cabeza, home. Xa chimpaba dunha vez. Bueno, Ai, Dios mío. deixémolo aí. Mellor será. Adiánteme vostede algún así ten por aí para Sí, mañá. home, como non. Sí, Pois unha destas vamos a- magníficas. Vamos a falar dunha festa estudiantil de estudantes que rematou cun choque de iates en Estados Unidos. Festas que se chevan das mans e acabas chocando Xente de iates. pouco nivel, non? Efectivamente. Pero sí. nunha piscina ou... Sí, na dos nenos pequenos de bolas. Bella Brais, ata mañá. Veña, dica logo.